convenio de unha burla. Ate chao, ate chao, ate chao, chao, chao. E seguimos esperando a que a patronal galega o chame para negociar un convenio de acordo marco que poda eliminar a aplicación do convenio de arte estatal. Un convenio que quere eliminar os topes que temos nas jornadas parciais, quere eliminar o 100% das baixas e quere eliminar, sobre todo, melloras que temos sustanciais nos convenios colectivos das 4 provincias que nunca os va a conseguir manter no convenio de arte. Arte significa retroceso, significa pérdida de dereitos tanto no económico como no social. Precarizar o sector, precarizar as condicións de traballo das persoas que traballan no sector e deixar fora dos convenios provinciais a un número moi importante de traballadores e traballadores do sector. Dentro dunha mesma tenda habería varios tipos de traballadoras, unhas as que por lei non lle poden baixar o seu salario, estarían mantendo o salario que teñen actualmente, e todo o persoal eventual nun sector que ten unha alta temporalidade pasaría a ter unhas condicións moi inferiores xa directamente desde o momento da firma de arte, moi inferiores ás das súas compañeiras. Patronal, tanto patronal estatal como comisións que é cómplice desta barbarie que iron cometer, que quere enterrar os dereitos en todo o noso país, que pretende eliminar os convenios provinciais. Nós o que pretendemos é establecer un acordo marco galego para intentar proteger os convenios provinciais ou ben un convenio galego que implique que todos os dereitos evidentemente que nacemos aquí, que estamos aquí implantados, non se marchen e non se esfumen en arte.